canto tempo sen vir por aquí. Galicia non defrauda nunca e a verdade é que teño moitas ganas de coñecer dende dentro o proxecto mineiro do que tanto escoitei falar. Así que, a ver que me contan os profesionais que están detrás deste proxecto touro. José Luis, que tal? Buenos días. En que consiste o teu traballo en concreto? Pois pues son axudante de geología, pois axudar a muestras, sobre todo, sondeos no monte. Complicado cambiar de traballo, de actividade, aos 48 anos, non? Eso será unha suerte, ou sería que viñera esta empresa, porque poucas empresas te collen aos 48, 50 anos, que che piden experiencia, xente nova, con esta edad claro que nadie te quere coller. A vida do autónomo non é a mellor, sobre todo nunha zona como o Concello de Touro, poucos habitantes, que ao final está morrendo, se non ven a mina non lle queda moita vida, penso. Bueno, Pablo, estamos no almacén de sondaxes. ¿No? Efectivamente. Cal é a función deste almacén dentro do proxecto Touro? Bueno, pues aquí é onde almacenamos todas as mostras e todos os sondaxes que facemos nas zonas de investigación. Aquí guardamos todo o que fomos utilizando para realizar a nosa investigación. Podemos ter como unhas 40.000 mostras perfectamente. Tienes un técnico do proxecto Touro. En que consiste en concreto o teu traballo? Bueno, o traballo consiste en analizar a xeoloxía do subsolo da zona do proxecto, ¿no? Concretamente consiste en identificar o recurso de cobre, definir a súa longitude e, sobre todo, coñecer a cantidad de cobre que teñen as rochas. Como se extrae o cobre? Como é o proceso? O que facemos é coller esas rochas, triturálas, reducirlles o tamaño de grano e levamos ese material triturado á planta de tratamento. Alí introducímoslos nuns tanques e facemos flotar as partículas que conteñen cobre. O resultado final é unha area que ten un contido aproximado dun 27% de cobre, que é o que sai directamente do proxecto e que é o que se vende. Pregúntoche tamén por outro proceso, o de restauración, que é vital, que é moi importante. A minería de transferencia consiste en ir restaurando a medida en paralelo que vamos a explotación. Dende o primeiro momento. Dende o primeiro momento. Que é o estándar internacional que utilizan países que son punteiros mineiros. Cos estériles sobrantes vamos recheando os ocos abertos previamente, dándolle a forma, a morfoloxía que ten o entorno e deixando xa preparado para usos futuros alternativos que se decidan. Sonia, eres técnico de medio ambiente. Sí. De aquí do proxecto Touro. Fai ano e medio que traballas aquí. En que consiste o teu traballo? Pois o meu traballo consiste un pouco no control dentro do plan de vigilancia ambiental do proxecto, pois diferentes aspectos como pode ser o control de auga, do aire. Planificamos mensualmente diferentes controles de augas, tanto de augas superficiais como subterráneas, diferentes campos tamén, ou sea, augas superficiais ou igual augas de confluencias dos ríos. Analizamos aquí algúns parámetros in situ e despois mandámoslos a analizar ao laboratorio. Como veciña de Touro, bueno, vives en O Pino, pero naciches en Touro. Que supón para ti este proxecto? Pois supón futuro, estabilidade, poder traballar do que me gusta, do meu. Vou acompañado de dous profesionais da minería. Óscar estivo encargándose nestes anos de facer que as máquinas de sondaxes funcionasen á perfección. Dirixímonos aos terreos nos que realizaron as sondaxes. Óscar, eres técnico de exploración. Esa é a túa función dentro do proxecto Touro. En que consiste a túa actividade? Pois mira, a miña actividade é un poquinho coordinar as máquinas de sondeos, que son as máquinas de exploración. Pois podemos chegar a ese punto onde pensamos que hai cobre e desa maneira extraer unha mostra que logo se enviará ao laboratorio e con os resultados podemos seguir facéndonos un corpo que está aí no subsuelo, cales son as súas dimensións, se é viable o novo proxecto. Eso provoca, esa actividade a que ti te dedicas, provoca problemas entre os veciños da contorna? Provocou algún tipo de problema? No, para nada. As máquinas entraron en, te podo falar, de 420 sondeos, me parece que foron, que entraron nas fincas de diferentes propietarios. Os propietarios nunca puseron ni un solo problema. É unha maneira de dicir que se sente a favor do proxecto, porque, desde logo, que nunca nos puseron ningún tipo de impedimento.
Por el momento, estiven cun equipo de profesionais que me explicaron como traballan, os procesos que seguen para realizar os labores de sondaxes. Agora vou coñecer a opinión dos veciños e veciñas, porque despois de todo o escoitado nos últimos meses, teño moita curiosidade. Álex, que tal, como estás? Aquí estamos, aguantando inverno. Por que puseches ese cartel que pon mina sí? Bueno, son unha maneira de reivindicar que estamos a favor de que se abra da reapertura da mina. Tan bons tempos correron cando existía anteriormente. Que a xente estaba aquí, a xente gastaba aquí, que había industria, que había traballo. O que queres que se vexe no teu pueblo, vamos. Pode haber outra moita xente, mesmo unha maioría, pero silenciosa, que non fala, que non dá a entender cal é a súa postura. Queremos manter a paz sempre, entonces xa casi non dicimos o que realmente pensamos. Por iso hai unha amplia maioría de xente que está a favor do proxecto, pero que non manifesta por eses motivos, vamos. Pero bueno, 400 postos de traballo son palabras maiores para aquí, porque é o noso entorno, vamos. Que claro. Se temos a ocasión de que poden abrir as minas e de que se poden crear postos de traballo, pois sería fantástico, vamos. Dirixímonos a Asturias a visitar uns terreos restaurados. O seu proxecto de restauración é moi similar ao que se levará a cabo en Touro. Alí espéranos Alberto Lavandeira, director de Cobre San Rafael, a empresa promotora do proxecto Touro. Hola. Alberto, muchas gracias por recibirme aquí. Muchos años a la mina, ¿no? Pues 40 años, desde el 79 que me licencié en Oviedo, de Ingeniería de Minas, pues hasta ahora. Y ahora el proyecto Touro, ¿por qué? Pues el proyecto Touro pues es un proyecto que tiene mucho potencial, el cobre está subiendo, tiene un buen futuro. Hay que abrir cosas en España, hay que hacerlas en España con buenas técnicas en lugar de ir a otros sitios. Una mina que fue explotada ya anteriormente, ¿cuáles son las diferencias fundamentales con este proyecto Touro? No es lo mismo un coche de hace 25 años de un coche ahora. Entonces todo está más moderno, la restauración es la primera cosa que se hace, se planifica siempre pensando en impacto mínimo, utilizando unas técnicas mucho mejores que antes. Se trata, dicen, de un proyecto sostenible y responsable. ¿Qué significa esto? Sostenible en el sentido de que una mina dura un tiempo, pero hay que dejarlo después, como estamos viendo en esta zona. Esto es una mina de oro que lleva 22 años funcionando. Pues aquí se mantienen los terrenos, estamos encima de una escombrera, la mina está funcionando, es totalmente compatible. Hay un recurso natural, un recurso que hay que aprovecharlo y hay que aprovecharlo bien. Los países más mineros de Europa, por ejemplo, son Suecia, son Finlandia, son Alemania, son Irlanda. Minería no tiene, por lo tanto, que ser sinónimo de contaminación. Para nada, no es que no tenga que ser, es que no puedes echar nada al río, pues punto, eso es lo que hay que hacer. El vertido, por ejemplo, aguas, que siempre la preocupa la gente, es cero, pero cero obligatorio, ¿no? En definitiva, Alberto, para Touro y para Opino, ¿qué va a suponer el proyecto Touro? Yo creo que va a suponer la reimplantación de la minería, una industria que es sostenible, que va a estar ahí durante muchos años, que va a crear un empleo estable, de calidad, compatible con la actividad ganadera y agrícola. Pero moita xente pregúntase como quedarán os terreos nos que opere o proxecto Touro. Cobre San Rafael presentou un plan de restauración baseado no método de minería de transferencia que, polo que me explicaron, supón que a restauración se fará en paralelo á operación mineira. Ademais, o depósito de estériles quedará totalmente pechado ao finalizarse o proxecto. Hoxe vou ter a sorte de estar cunha persoa que sabe moi ben o que é unha restauración mineira e, sobre todo, un depósito de estériles, porque ten as súas vacas pastando polos mesmos campos restaurados. Aí me llama la atención lo que estoy viendo. Parece mentira que esto esté, ¿no? Sí. Sobre unha antigua mina de oro a cielo abierto, ¿no? Sí, e é irreconocible de como era anteriormente a como está ahora. El hecho de que las vacas estén pastando sobre este terreno, sí, antigua mina de oro, sí, ¿puede suponer algún tipo de problema? ¿Ha supuesto algún tipo de problema? Ninguno, al contrario. Que esto parece un decorado maravilloso para hacer una película, ¿verdad? Sí. Pero era un sitio muy concreto, ¿no? Sí. La antigua balsa, ¿no? Sí. Es donde depositan los restos, donde lavan el oro y el mineral.
y entonces los residuos vienen para la balsa esa y luego fueron sellados ahí y ahí está tapado y es lo que se ve en la pradera ahora. Traballadores ilusionados, profesionais comprometidos que fan o seu traballo con rigorosidade. Veciños que ven no proxecto Touro unha oportunidade para a súa terra. Candeiros como Benjamín que teñen as súas vacas pastando sobre unha antiga balsa. Iso foi o que vin nesta viaxe. Persoas de diferentes perfiles que teñen en común unha esperanza, a posta en marcha do proxecto Touro.